Señor Presidente, Estamos no local da Asociación Trevas Galaicas, aquí no Parque de Frisa, local que nos cede o Ayuntamiento para poder, non sei, ter as reunións, guardar material da asociación e xuntarnos para traballar de vez en cando os socios poden facelo e teñen tempo de vagar. Trevas Galaicas formase no 2011 un grupo de xente, entre eles se conocen, algúns veñen de outras asociacións, tanto romanas como castrexas, e deciden formar esta asociación. Eles no seu momento formaron e moitos deles, casi todos, marcharon da asociación. Eu entrei un ano despois de que se formara a asociación, e aquí o presidente... E levo un ano menos que eu. Foi algo que me gustou, porque sempre me atraxo a recreación. O meu nome é José Ángel Otero, son o presidente de Trevas Galaicas. O nome é Ángel Rouco, son tesorero da Asociación Trevas Galaicas e, bueno, xa levo 9 anos dentro da asociación. Tribus galaicas, recogemos todas as tribus que había en la antigua Galicia. Aquí en la zona de Lugo había más tribus, pero la más importante era los Cópori, pero nosotros queremos recoger todas las tribus que había en la antigua Galicia, desde Porto hasta Vigantio, que es Coruña, que es hoy en día Coruña. Tratar de facer tanto a joyería como os utensilios, a vestimenta e as armas que en aquel momento a xente levaría ou poseería, tanto para a vida cotidiana como para defenderse ou para cazar. Dependendo das habilidades de cada un, dedicámonos uns ao cuero, outros ao metal, outros a coser, outros a patronear ou a facer os distintos traxes. Nós facemos prácticamente casi todo o que levamos encima. Si, temos unha serie de cousas, por exemplo, pulseras, torques, fíbulas, que as vendemos, cando montamos o campamento, vendémolas para axudarnos a manter a asociación. O noso campamento está na praza de Nemesio Cobreiros, ao lado da antigua cárcel. O noso campamento leva de nome o Monte Medulio. Monte Medulio é unha historia dun castro que foi asediado polos romanos e despois de moito tempo de asedio deciden matarse, suicidarse antes de que foran conquistados polos romanos. Cando entran os romanos, despois de haber pasado unha festa moi grande esa noite, cando entran no campamento, encontranos a todos mortos. Tentamos recrear esa historia, porque nosotros creemos que o Monte Medulio está na provincia de Lugo. Ainda que os asturianos dicen que está na provincia, en Asturias, e os de León, que hasta dicen que están en Cantabria, pero non... Todo o mundo quere. De feito, facemos un secuestro, entre comillas, dos romanos, que o ano pasado sacamos esa águila, outro ano sacamos o estandarte, secuestramos un romano para provocar o asalto realmente. Temos unha palloza con utensilios expostos, vasijas de barro, donde expoñemos o armamento que facemos todos nós, expoñemos un guerrero galaico que está espallado por toda a antigua Galicia, desde Porto hasta Brigantio. Tratas de buscar información por donde seña. Visitando castros, libros, internet, todos os métodos que se poidan utilizar para tratar de sacar a maior información posible de onde sea. Os galaicos non temos casi nada escrito por polos galaicos. Temos moitas cousas escritas polos romanos, pero sempre o que está escrito polos romanos está escrito desde o punto de vista dun vencedor. Hoxe debemos estar 34. Hoxe, puntualmente, digo 34, porque as asociacións non sei, hai anos que suben e outros anos baixan. Hai de todo. Hai xente maior, hai xente nova, hai matrimonios novos, hai pequenos. Hoxe me parece que temos 12 pequenos, de 9 anos, 10 anos.
Cantos máis, mellor. Somos unha familia ben avenida que queremos máis. Hai un correo electrónico, mando un simple correo electrónico e gustaríame saber información de como se pode entrar en Trevas Galaicas. A asociación está pensada para pasarlo ben dentro dela, estar a gusto, non ter unha carga aí económica ou tal. Tratamos de pasalo ben. Bueno, traballamos moito tamén, O bo que ten o estar nunha asociación é que tes un montón de amigos. Non solamente das asociacións da zona na que ti estás, sino de todas as outras asociacións. Conoces un montón de xente coa que te relacionas, entonces, pues bueno, hai unha afinidade. Se empezamos a enumerar, pues, guerras cántabras, a festa de Carabanzo, fomos a Cartagena, a Numancia, Chaves, en Portugal, fomos a Astorga, a Quiroga. Este ano tiñamos previsto baixar a Mérida, pero como se presentou o bicho este, por iso non se puido facer. Nosotros no Ardelocos disfrutamos de outra maneira, non disfrutamos poder andar pola calle porque sempre temos actos. Se vas a algún sitio pola calle é que vas facer un acto. Cando máis relajados estamos un pouco á noite, desde que se acaban todos os actos, que bueno, que nos xuntamos ou vamos visitar outra asociación ou veñen eles a visitarnos a nós. Hai moitos, o sea, son, vamos a ver, cada ano é un montón de imágenes, un montón de situacións, un montón de momentos. Cumprimos 10 anos, intentaremos, se nos permite toda isto do virus, intentaremos facer unha festa o máis grande posible. Non che podría dicir un momento en concreto, eu diríache, non sei, todo. Lugo é unha va máis. Estou namorado de Lugo.